Unha trintena de mulleres compartiron hoxe as súas vivencias no auditorio de Ribadumia. Fixérono no marco de Espellos Íntimos, a primeira actividade que organiza o CIM da Mancomunidade do Salnés co gallo do 8 de marzo. Dirixido a mulleres de todas as idades, a evolución de roles, comprender a importancia dos coidados, promover a empatía a través da historia personal das propias mulleres e, sobre todo incidir na educación, no respeto, nos silencios, na dor, nas ausencias, no compromiso, con humor e con amor. Sentadas formando un círculo, as participantes compartiron as súas experiencias e vivencias. Empregando ferramentas propias do teatro, puxose o foco sobre os coidados e o autocoidado. Darlle a importancia ese empoderamento que elas moitas non saben que teñen. O feito de visibilizarlo, de non deixarlo no silencio, xa causa unha liberación. Sempre facemos esta rolda de sabiduría popular porque teñen moitísimo que dicir. Esta primeira actividade desenvolveuse en Ribadumia, unha oportunidade que agradeceron dende o Concello e que asumiron como tiro de saída para a súa programación polo Día Internacional da Muller. Estamos con un mes cargado de actividade, pensado para todas as edades, co obxectivo de poñer o foco na muller e o papel que representa a muller na sociedade, o papel fundamental que representa a muller na sociedade.